furadas, hogar dos vermes e alimañas, lume das santas compañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro de mortos, tronos e rayos, o veo do can, pregón da morte, fociño do sátiro e pé de coello. Cachille todo iso? No. Pois non vai ben. Pero iso é quen se invoca. Pecadora lingua da mala muller casada cun home vello. Ai! Tócame a min. Averno de Satán, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peidos dos infernades cus, fuxido da mar embrapecida, barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan a saneira, que della porca de cabra mal parida. Estéche terrible. Con este fol levantarei as chamas deste lume Arriba ese carro! que asemellas no inferno e fuxirán as bruxas a cabalo das súas escobas. Indos de bañar na praia das areas gordas. Oíde! Os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse na aguardiente, quedando así purificada. E cando este brebaxe baixe polas vosas gorxas, quedaremos libres dos malos da nosa alma e de todo embruxamento. Forzas do ar, da terra, do mar e do lume. A vos fago está queimada. Viva Don Manuel! Viva! Si é verdade que tendes máis poder, ca humana xente, aquí e agora facede cos espíritus dos amigos que están fora, participen con nós nesta queimada. A ver, ahora que estamos con esto, da queimada, bueno, decirvos que o outro día, vendres, estivemos falando co concelleiro de Consello, o alcalde comunicounos de que xa está en época de licitación a pista, bueno, asfaltado en que